Bueno, boas tardes a todos e gracias esta máis nesta nova sala remozada. Primeiro, desexares a todos que estuveran de calidade e a proposta que elevaremos ao Comité de Situación que se está xerando respecto da situación. Do goberno do señor Zapatero que trouxo como consecuencia que solo nos dos últimos anos cursa a liquidación. Hoxe propoñeremos o Comité de Dirección do Partido Popular de Galicia a creación, como decía, dun órgano novo que será o Consello de Alcaldes do Partido Popular de Galicia, que pretendemos que sexa un órgano deliberante tamén, pero de carácter executivo a hora de facer propostas que se podan trasladar directamente despois de obter o visto bo do Partido Popular de Galicia a cada un dos concellos, que vai estar formado polos millores expertos que pode ver en administración local, que son os que coñecen o día a día e a situación actual, son os propios alcaldes e alcaldesas, e que, como decía, pretendemos que sexa un órgano operativo, un órgano que se poida reunir con flexibilidade, e, polo tanto, debería ser un órgano composto por non máis alá de 10-12 persoas. Xa digo, en todos os casos, alcaldes e alcaldesas, sin perxuicio, ahora será o seto debate, de que se poida integrar tamén algún portavoz municipal que está na oposición, pero, en todo caso, que queremos é que este formado maioritariamente por persoas que día a día teñen que dirixir un concello, polo tanto, coñecen os seus problemas de primeira necesidade. Xa digo que, por eso, xa adianto que unha proposta que faremos, e a facemos con todo o coñecemento de causa e coa esperanza de que a partir, casi coa certeza, polo menos coa miña certeza persoal, de que a partir do mes de novembro haber un cambio no Goberno de España, lle pediremos ao Partido Popular de Galicia, solicitará e pedirá aos nosos gobernantes municipais, e o faremos como partido e o faremos a través do grupo parlamentario, pedirlle o mesmo que se comprometeu o candidato á presidencia do Goberno de España polo Partido Popular a facer un aprazamento da débeda que teñen que devolver as comunidades autónomas deses 5 anos ilóxicos, que non se aplica a sí mesmo ahora mismo Estado, deses 5 anos a vez para devolver a débeda das comunidades autónomas as liquidacións orzamentarias máis iradas polo Estado a Administración Central, pediremos tamén que esa devolución, en vez de 5 anos, se faga en 10, que será unha maneira, desde logo, non vai ser a panacea, ni moitísimo menos, para solucionar os problemas económicos dos concellos, pero non cabe dúbida de que sí que vai ser un alivio e que nestes momentos, para os concellos, na súa situación, pensar que teñen que devolver probablemente máis de 500 millóns de euros, e non por culpa deles, en 5 anos se fai unha situación insostible. Polo tanto,